cocido e hai xamón, risa, centolas, emoción. Entra aquí feliz para xantar, cando teñas fame de verdad. Danche pratos combinados sen igual, receita moi secreta e singular. Danche pratos combinados pra soñar, cos faldrocas que pasan por este bar. Quero protexerche o corazón, pero non lle beso a solución. Es un serín e un galopín, e basta acordar de min. Somos dun lugar particular, onde todo o mundo vive feliz. Todos me coñecen por audaz, son un neno singular. La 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 la. Que, xefe, vai traballar hoxe ou non? Gracias por preocuparte, espero que non, pero nunca se sabe. Bos días, o xornal. Menos mal, Valdrallas, xa era hora. Oh, e ti desde cando tes tanta presa nelo xornal? Que dis, Pailán? Os empresarios queremos coñecer os acontecementos presentes e sacar conclusións sobre o que nos depara o futuro. Non me diga que vostede lee as novas de economía, de política internacional. Que dis, burra? Falo do horóscopo. Mira o que pon, mira. Hoxe o traballo vai dar grandes satisfaccións e terá oportunidades de demostrar o seu verdadeiro talento. É iso que quere dicir? Está claro, tarántula, que vou dormir a sesta sin que ninguén me moleste. Seguro que o horóscopo quere dicir iso, non? Pois claro, mameluco. Non debería creer nesas trapalladas, xefe. Este horóscopo acerta sempre. Escoita. No amor seguirá sendo un gran reproductor. Será seductor, non? Será. A ver, saúde, a súa cabeza estará tan despexada como a sempre. Pois sí que é verdade que ese horóscopo acerta moito, eh? Claro, o da cabeza despexada é pola inteligencia. Claro, ningún de nós pensaría nunca que é pola calva. Posme un café na terraza, Mónica. Marchando. Home, padre, non me diga que pensa volver á escola. Non son pra min, home. É que este curso teño comigo a miña sobrinha, a Raquel. Unha nena listísima. Xa me presentaron onte no Suizo. Os pais viaxan moito polo traballo, así que este ano decidiron que estaría mellor con tío Nicanor. E vostede dixo, mellor con Olimpia que lle fai tortilla de patacas. É só unha cousa provisional, provisional. Ademais, Raqueliña non dá traballo ningún, home. E ali no bar sempre hai alguén para mirar que coma ben, que tome o leite. Tomamos un café? Vale, pero rapidiño, que me están esperando na parroquia. Oxe, temos ensaio da función. Eu marcho para a parroquia. E logo non tomar o leite? Non, raciñas. Tomo leite, parruliña, que tes que medrar? A ti o cacao gusta, cheo? O cacao sí, pero... Xefe, que lle botou no leite? O cacao é todo química, boteille un produto natural. Terra das plantas. É do que se alimenta a planta. E mira para aí como medrou. Vostede está mal da cabeza. Que quere que Raquel se poña máis da barriga? Pero se é terra galega. Esa terra das patacas máis gordas e os pementos máis ricos. E a nena necesita cultivarse, dixo o seu tío, padre Nicanor. Necesita cultivarse estudando, non tomando por calladas. Toma, parruliña, leva isto para tomar na parroquia. Vale, chao. Chao. Bos días, señor Pereira. Está vostede cómodo? Pois sí. Se quere que lle traia algo? Un café, pero que o faga a camareira. O carallo do dono do bar faino con mondas de pataca. Sí, home, sí. Por certo, hoxe toca limpar as neveiras, fregar os lavabos, rascar a graxa da cociña. Vas ter que buscar un parvo que o faga. Algo así pensaba eu. Pero un parvo moi parvo. Un momento. Non estarás pensando en min, me cajo nos traballos forzados. A ti que che parece? Que ti non és ninguén para obrigarme. Aquí só manda a persoa encargada de dirixir o bar. É dicir, administradora. Xusto. É dicir, eu. Efectiva... Merda, non pode ser. Hoxe é imposible que eu traballe. E logo? Porque o di no meu horóscopo.
Hoxe é un día para demostrar o meu talento. E xa o estou demostrando. E non di tamén que podes acabar coas orellas ben quentes? Non? Ai, non. Pero que faz? Para que te fíes desas trapalladas, nunca acertan. E cando volva quero ver todo feito, Bacaloura. Mónica, marcho para un recado. Que recado? Vas a iso que me contaches? Vou, estou farta de todo. Eu non podo vivir nestas condicións. E cando unha situación non satura, o mellor é un corte radical. Sí, claro. Esa decisión tiñera que tomar antes ou despois. Exactamente. E ti, Langrán, empeza por limpar as neveiras. Todas. Todas menos esa que está averiada, que xa limpei eu onte. Ui, que carallo. Que quixe dicir con iso de que o mellor é un corte radical? Ui, xefe, hai cousas que os nenos non se lles poden contar. Tranquila, a Raquel non lle digo nada. Raquel xa sabe todo. A quen non se lle poden contar é a vostede. Como a min, Lercha? Bos días. Tes mala cara, cuñado. A ver que cara terías ti se tiveses que limpar as neveiras, macaco. Pero que faz, Miro? A neveira non se limpa co plumeiro. Como que non? O plumeiro vale para todo. É pestilente. Será polivalente. Iso. Eu utilizo en lugar da ducha e vaime de maravilla. Fai as cousas ben, cuñado. Que como te vexo limpia... Desa bruxa queríache falar. Xa estou da prima Olimpia cos forros. Desde que chegou non fago máis que traballar. E a min que me contas, Miro? Que quero acabar con esa habitadora e mandar eu cun estilo máis democrático. Non me digas. Sí. Usar a escopeta é democrático. Non estou moi seguro. Bom, xa estou farto. Miro, limpa as neveiras. Miro, frega os lavabos. Miro, rasca a graxa da cociña. Acabarei tendo que rascala ela tamén. Non será para tanto, home. Pero se estou todo o día limpa que limpa. Porque a hixiene nun bar é moi importante, cuñado. Se os clientes queren hixiene, que vayan a un hospital. Pois non sería a primeira vez. Ui, que demo, pero ti estás comigo ou con Olimpia, A mona? min a prima Olimpia molame tanto como a ti, pero Balbina puso a de xefa e que lle queres? Non hai voltas que darlle. E se non chega a vir Olimpia este bar, agora mesmo estaría pechado, Pois claro que agora mesmo estaría pechado, pixiñas. Estou eu para madrugar. Digo pechado por falta de clientes. Que dis, cuadrúpedo? Por se non o sabes, o meu toque persoal atrae multitudes. Sí, de moscas. A veña, cuñado, será mellor que limpes algo antes de que a prima Olimpia te cache pasmando. Esa marimandona marchou. E onde vai? Nin idea. Dixo algo moi raro. Non sei que, de que estaba farta de todo. Que estaba farta? Sí, que así non podía vivir e que cando unha situación non satura, o millor é un corte capilar. Será un corte radical. Iso. Cuñado, ti entende lo que quere dicir Olimpia? Sí, Olimpia quere dicir becho perigoso, non? Non, home, digo se entende lo que quixo dicir ela. Sí, home, sí. Que quixo dicir? Que marcha. Que marcha? É iso? Porque está farta. De que? Eu que sei de aturar xente chafalleira que non dá unha a dereitas, bardallas, impresentables. Lógico. Eu esa Mónica tampouco aturo. E a ti, pasmo. Como a mí, miñoca. Sí, pero neste caso a túa torpeza é un mérito, porque grazas a ela Olimpia vai marchar. Eu sempre tive moito mérito, moita Xa. intelixencia. Sí. E cando marchará? Pois non sei, neste momento debe estar na estación de autobuses mirando os horarios ou mercando os billetes para a chantada para non perder tempo a última hora. Vai de vacacións a chantada? Moito mellor. Mellor que chantada, carallo, para a señorita. Se cadra vai a Torremolinos, vela Xiralda. Pero miro, como vai ir a Torremolinos ver a Xiralda de Sevilla, home? Ten razón, a esa analfabeta non lle interesan os monumentos. Marcha para a chantada, para a súa casa, e queda ali. Deixa o bar. Para sempre. Para sempre, cuñado. Por iso a lagarta de Mónica non me quiso explicar nada do asunto. Quería molarme para que seguise limpando. Pois non limpes máis, cuñado. Mónica, vanche medrar as orellas, Polo menos eu teño algo na cabeza que medra. Ui, que graciosa. Eu iría limpando as neveiras, menos esta que non funciona, xa sabe. Menos esta que non funciona, xa sabe. Un momento. Que pasa, cuñado? Xa sei porque a Lurpia de Olimpia non quería que limpase esta neveira. Para min que xa limpou ela. O que? Os meus aforros. Descubriu que os tiña cachados aquí e marchou con eles. O produto dunha vida de... Traballos e sacrificios, xefe. Do que sexa piraña. Non me atrevo nin a levantar a tapa. Pero, cuñado, ti tiñas tanto aforrado. Todo o que puiden para cando me xubile. Ai, non sei se mirar. Veña, home. Menos mal. A ver. Parece que está todo. Sí. Veña. Mira isto. Hecho un tesouro. Un
unha foto de Galloso. Sí, dedicada con moito cariño. Como? Pro Pesado de Pereira. Sí, pero pesado está posto con letras gordas, E notase ben que me quere moito. Anda. Mira. A medalla ao valor da Mili. E por que che deron a ti a medalla ao valor? Deu-me a un cabo de xieda por lle limpar as botas durante un mes. Isto é un pin da Sociedade Deportiva de Compostela. É unha chapa, home. Ese cabo de xieda non chera moi listo. Mira que pensar que isto é de ouro e brillantes. O que te digas. E os cartos? Aquí están, mira. Miro, te dixeches que tiñas un capital para cando te xubilases. E teño, para comprar tabaco. Pero ti non fumas. Millor. Así podeme durar os aforros, anos e anos. Vai na raña, cuñado. Ata mañá. Ata mañá. Recordade que mañá, despois da misa, temos outro ensaio, Que padre. Preparando a festa da parroquia. Ui, hai que ensaiar moito para que a función este a altura de Santa Rita. Esa Santa Rita como era de alta? Refírome á altura da devoción que merece. Xa, aquí traio a auga. Pois... Raqueliña, por que non lle recitas os versos que che toca dicir na función? Só recitei 100 veces, tío. Veña, mulleriña, que pas pallás vexa o ben que o faz. Santa Rita, é no ceo a máis bonita. Santa Rita é un primor e todos cantan con ardor. Viva, viva Santa Rita, viva, viva! Don Nicanor. Moi ben, que ben, ai, que espontaneidade destes nenos. E sobre todo, que fe. Non como a outros que non aparecen pola misa. Aquí ten a factura. Home, unha factura nestes días tan entrañables. Padre, que eu tamén podo ser pura espontaneidade. Escoite. Santa Rita é no ceo a máis bonita. E pagando con ardor o maichachi é... Nicanor. Moi ben, en canto se deixe de trapalladas, esta rapaza vai ser unha rapeira de moito nabo. De Bruno Queira. Si, é un pouquiño máis materialista. Sí, estupendo. Sí, perfecto. Non, o que quera a miña amiga resolver canto antes o problema, por eso lle falei de ti. Que poderías pasar agora por aquí? Un momentiño. Di que se queres, pasa agora mesmo por aquí e podedes ir xuntos ao bar. Por min perfecto, pero acláralle que Miro se cadra ande por ali, e xa sabes como é. Tranquila. Mira, ti tes un seguro de accidentes laborais, verdade? Non, por nada. Ben, pois agardámoste aquí. Chao. Xa verás, o meu amigo a mellor solución. Hola, Mónica, son Olimpia. Anda por aí o accidente laboral? Anda, sí. Non lle digas nada de momento. Vou pasar a siña cun señor para mañar ese asunto que xa sabes, Entendido. Hasta logo. Quen era? Olimpia? Estaba na estación de autobuses. Non lle sei. Que quería? Nada, que vai pasar por aquí cun señor. Un señor? Sí, un señor. O que faltaba? Esa Bertorella traía os mozos á casa. Cuñado, non creo que teña importancia. Pero que dis? Esa tarabela é capaz de facer aquí calquera indecencia. A que lle chamas ti indecencia? Pois invitar a tomar un café, por exemplo, con churros. Invitar a alguén a tomar un café non é ningunha indecencia. É boa educación. Eu nunca invitei ninguén a nada. E todos din que teño unha educación exquisita. Din que ten a mesma educación que a Monachita. Non nos digas como se fose algo malo. Anda, sube, macaco, que aquí non se pode falar con tranquilidade. Ui, que carallo, mire. Aquí tes ese en monda de pataca. Pero se a botas moito de menos, pode servir xa aparte. Non te preocupes, cuñado. Ese señor que vai traer Olimpia será un amigo para que lle axude cos bultos e coas maletas. É seguro que esa vai marchar, piollo. Pois claro, é imposible que Olimpia estea ben aquí. E por qué? Pois por todo, cuñado, por todo. Pero mira que panorama, Mira que panorama, mira como está isto, home, Aquí non hai quen viva. Desde que chegou non fixo máis que limpar e limpar. E claro, con tanta limpeza, os mobles acaban desgastándose. Non é iso, Pastrán. Entras nesta casa e parece que retrocedes no tempo. Seguro que é porque este reloxo sempre vai atrasado. Aquí o único atrasado é ti, cuñado. Eu falo da decoración. A decoración? Está totalmente anticuada. Era che boa. Que? Mais anticuada está a da Catedral de Santiago. E ben que lle gusta a todo o mundo, Pulga.
A catedral é antiga, non anticuada. Estes mobles non os cambias desde hai 30 anos. É que os merquei de calidade, para que durasen. Dixe son unha atrapallada, home. É que dixan faino. E non son deses cutres que van ao barato. Oh, non, se ti cando compras un dono sempre pides que che fagan rebaixa. Claro, porque sempre me venden un con burato. Home, cuñado, mira os buratos deste sofá. Que? E estas cortinas, mira que horrorosas, Este moble, esta mesa. Pero se non nos cambias desde hai 30 anos. Pois as cousas máis bellas se as fun cambiando. Así, que cousas? Miña nai, mandeina para a aldea. Miro, túa nai non é un moble. Iso diralo ti. O caso é non darlle mérito a nada do que eu fago. E o dormitorio está peor que a sala. Anda, mira para este armario, cheo de buratos, dos bechos. Así entra o aire e a roupa está máis ventilada. Mira. Cheira a campo en primavera. Ui, sí. Ah, campo, claro. E para min que acaba de pasar unha vaca. É o que ten o campo, que hai animais. Sí. Ademais, o importante non é a casa. O que hai que ter ben amoblada é a cabeza. E o teu cerebro é de madeira de eucalipto, cuñado, seguro. Aquí ten a Tila. Non sabía que andaba tan nervioso. Ai, un pouquiño. Estou ante un momento importantísimo da miña vida. Claro, coidar dunha sobriña tan bonita é unha responsabilidade. Que sobriña? É pola estrea da función. Sempre teño a sensación de esquecer algo. Anda, Raqueliña, vai indo. Espera por min no bar, Ata logo. Ata logo. Así xa pode estar tranquilo con Raquel, se a coida Olimpia. Só por estes días. Se cadra a Olimpia gustalle que quede ali con ela. Oi, xa que está tan disposta. Non, quero dicir que non, que eu son o seu tío e debo coidar dela. Seguro que lle encanta facerlle empanadas e paellas a Raquel. Oi, ese cadra tamén lle quere comprar o dicionario de inglés. En fin, se Olimpia insiste. Non, ela non dixo nada, agora anda moi ocupada con outro asunto. Xa, pero igual insiste, verdade? Vai a tomar unha Tila. Ai, ata logo. Ata logo. Hola. Un chupatuto. Toma, guapiña. Canto é? Nada, un biquiño aquí. Graciñas. Para ti son 4 euros, Se che dou 2 bicos? Ai, 4 euros. Vale. Pero xa estás co chupa. Esta nena, que vitalidade. Despois de ensayar 2 horas, aínda lle quedan ganas de correr. Eu despois de media hora de misa con vostede tamén teño ganas de sair correndo. Roy, como van os ensaios, padre? Oi, de maravilla. Os nenos poñen tanta ilusión. Quen dirixe a función? Eu? Pois debe ser moi clásica, non? Mais ou menos. Pois se quere darlle un toque moderno, xa sabe, unha persoa que achegue experiencia teatral e aire fresco, fale comigo. Logo coñeces alguén? Eu. Vostede xa viu os meus espectáculos. Sí. Eu axudo encantada. Non, muller, non te molestes. Pero se non é molestia, o meu é o teatro. E podo darlle ese toque actual. Que non quero molestarte, mulleriña. Se acaso o ano que ven, xa falamos con máis tempo, Que éxito, Pauliña. Que se pode esperar dun cura? 40 anos despois de inventar a minisalla e seguen poñendo sotana. Paula... Se cadra don Nicanor non leva unha salla como a túa por non ter que depilarse. E de que vai esa función, padre? Os nenos van recitar uns versos vestidos cuns traxes moi bonitos. Preciosos, non sei, Raqueliña? Non che sei, tío, ti saberás. Como que non sabes? Pero se van ser preciosos. Os traxes. Ainda non merquei as teas e xa quedan poucos días para a festa. Daquela terá que movelo, cu. Quero dicir, ten que apurar. Sí, claro. Pero hai un problemiña. Non andará mal de cartos, como sempre. Non. Non ando mal, ando moi mal. Pero, grazas a Deus, todo ten solución. Ai, sí? Sí, xa o din os versos da función. É moi sabia Santa Rita, sabe o que cada un necesita. Só teño que cerrar os ollos, rezarlle un momentiño, e cando os abra... E cando os abra, que? Seguro que aparece unha persoa ou dúas de corazón xeneroso que axuda cun donativo para mercar as teas. Vou non facer agora mesmiño. Santa Rita, é no ceo a máis bonita. Santa Rita é un primor e todos cantan con ardor. Viva, viva Santa Rita, viva, viva don Nicanor. Onde están? Quen?
As vítimas, que quero dicir, os voluntarios. Voluntarios para que? Para pagar os traxes, muller. Pero, xa está de pedichón, por non variar. É que hai que mercar as teas, coser os vestidos... Coser tamén? Ui, que non se lle ocorra facelo de sempre, O que? Irlle con eses enredos a señora Carme. A pobre xa ten bastante que facer. Señora Carme... Non, claro que non. Xa me axudará Santa Rita. E como? Oi, é moi sabia Santa Rita, sabe o que cada un necesita. Xa fará ela porque teñamos o necesario no momento oportuno. Ai, Raquel, estabas aquí, Olimpia, pois, verás, é que van cambiar algunhas cousiñas nesta casa. Pero para ben, Que cousas? Pois, esa persoa que non para de rosmar, esa persoa tan pesada, vai marchar. Ímonos librar dela para sempre. Ai, sí, é cando marchas, Calborota. Hoxe mesmo vai vir un señor e... Como que cando marcho, Pelandrana? Quieto, cuñado. Veña, vamos. Xa falaremos, Raquel? Ala. Me cojo unos santos inocentes. Veña. Pasa. Mira, ese debe ser o señor que lle vai a axudar cos bultos. Hola, prima. Seica, ves acompañada, Seica, subimos un momentiño e xa miraste como está a cousa. Ala. Ese virulillas non era moi forte para a cantidade de maletas que ten Olimpia, non, cuñado? Pois, Mónica, ese señor non parecía un mozo de carga, verdade? Pois non, parecer non me parecía. Por qué? Non, por nada. É que a xente engana, cuñado. Seguro que o tío é un Sansón, pero non o parece. Sí, claro, ten que ser iso. En 5 minutos estará baixando coas maletas da Lurpia esa e seremos libres. Se cadra queredes saber que vai facer ese señor arriba? Non, xa nos facemos unha idea. Viría para axudarche a baixar toda esa trangallada que Sí, tes. claro, estarás farta de vivir nesta casa. Efectivamente. Non me extraña, con eses mobles tan bellos. Por unha vez estás de acordo comigo. É que é evidente, nunha casa como esta non podería vivir ninguén con un mínimo de sentidiño. Si, é que non sei que dá a ver ese panorama. Entran ya un ganas de marchar correndo. Sí. Por iso comprendo perfectamente o que vas facer. Alégrome, pensei que non ías aprobar a miña decisión. Claro, muller, cando unha situación non satura, o millor é un corte catastral. Radical. Xusto o que penso eu. Por iso chamei o decorador. Ben feito, prima. Totalmente de acordo. Como decorador, quererás dicir o mozo de carga. Non, quero dicir o decorador. Pero non entendo. Acaba de dicilo vostede, xefe. Esta casa é unha desfeita. Necesita un cambio a fondo. Xa me decatei desde o principio e tardei en decidirme. Pedimos cambiarlo todo. Entón non marchas pra chantada? Marchar? Por qué? Ao contrario, vou cambiar toda a decoración para estar máis a gusto. Me cago nas alcaiatas. Estes dous ilusos pensaron que ias deixar o bar. Sí, xa serían felices e contentos. Vaya chasco levaron os señores, Chasco nos. Mira, mas eu non somos tan parvos. Sí, nós non somos deses que escoitan un par de frases soltas e xa empezan a imaginar sen pegamento. Sen fundamento. O que eu dicía. Olimpia, Que pasa, Pacholiña? Antón e Miro andan dicindo que por fin vai marchar esa persoa tan pesada. Raqueliña, por que non vas buscar unha piruleta onda tuto, Deixa falar a nena, Antón. E que máis dixeron? Que nos íamos librar para sempre desa que nos amola a todos. Ah, mira que interesante. Sí, eles non son deses parvos que oen un par de frases e... Como era? Ui, que carallo. O que dixo que Olimpia marchaba foi o piollo este. E ti fixeches caso como sempre. Estivoche ben por burro. Eu serei burro, pero non parvo. O caso é que ti tomaches unha decisión que non podías tomar ti soa. Iso, nesta casa vive outra persoa con capacidade para opinar. Iso, debiches consultalo con ela. Ai. Xo fixen? Como? A mí non me preguntaches nada. A ti non, pero a Raquel sí. Que outra persoa con capacidade para opinar hai nesta casa? Eu me cago no mundo. Ti, Miriño, é para que chía consultar nada. Xa sei o que me ias dicir. Nada de cambiar a decoración, me cajo no papel pintado. Titoleaches, desgraciada. Eu nunca diría iso. Ai, non. Por suposto, collería directamente a escopeta. Mira, non me rompa la cabeza. Ala, imos ver que nos dio decorador. Marmota, escolopendra. Cuñado. Se cadra, non era mala idea iso de cambiar a decoración. Si, home. E a factura que?
Xa estou vendo o vampiro do decorador, abríndome en canal e coméndome o fígado con arroz. Non creo que o decorador faga iso, home. Pois o fígado como está máis rico é con arroz. Acougue, xefe. Hoxe hai moitos tipos de mobles. Sabendo escoller, un pode poñer a casa bonita sen gastar moito. Sí, xa. Mónica ten razón. Non es verdade, chincheta. Seguro que me dá un paro maníaco cando vexa a factura. Dixe cardíaco. E non che vai dar ningún infarto porque a factura será razoable. Seguro? Claro, home. Ala. Saca unha cervexa e corta un pouco de xamón con esas manciñas, Nada de xamón. Para evitar os infartos, eu non lle toco o colesterol antes de ver a factura. Aquí ten, padre. E se son para a función, procure mercar das teas máis baratas. Ui, non se preocupe por iso. E en cantas merque tráiamas, porque se aínda hai que coser os traxes, se quedan moi poucos días. Gracias, señora Carme. E xa sabe, sobre todo moita discreción. Discreción? Oh. E logo? Sí, hai moito aproveitado por aí. E se saben que vostede é unha persoa boa e xenerosa, han de aparecer para lle pedir isto e malo outro. Xa. A xente moi mala. Sí. Aquí ten. Graciñas. Chao. Boa tarde. Que? Aquí, axudando a nena cos deberes. Axudándolle, ti? Claro, na escola era un campión. Veña, lé. Se un tren sai de Madrid e viaxa a unha velocidade de 100 km por hora, canto tardará en chegar a Santiago sabendo que a distancia percorrida é de 600 km? Oh. Aquí tes, chama a información e que cho digan. Pero non te fíes desas moinantes que andan sempre con atraso. Non mo digas, a ti na escola chamabancho fenómeno. Non, iso era na mili. Na escola chamábanme Stein. E non sería este imbécil. Hola. Hola. Olimpia, pasou o decorador pola farmacia e deixoume o presuposto. Ai, que ben. E non será moi caro, verdade? Pois hai mobles de moitos tipos. Sabendo escoller, un pode poñer a casa ben bonita sen gastar moito. Home, pois a verdade, o presuposto che ben razoable. Ai, sí, daquela non vou ter infarto nin nada. Non, creo que non. E de canto é o presuposto? Serán 30 euros ou así. Mira o ti mesmo. Ah, pois sí. Xa me dixeron Antón e Mónica que podía estar tranquilo. 20 euros é aínda moito menos do que eu esperaba. 20 euros son polos debuxos. Ah, polos debuxos? Daquela o total será de 30 euros ou algo máis. Ou algo máis. Pois sí. Ah, pois serán os 35. Sí, ou case 3.500 euros. Ser non é nada caro, 3.500 euros me caja no papel pintado. Non, miraches mal. Ah. Exactamente 3.547,20 céntimos. Vai lo IBE, claro. Criminalas, asasinas. Ai, o infarto. Ai, que me está dando un infarto. Tomo por aquí, por aquí. O mellor para o infarto é cear sopa de verduras. É un supositorio grande. Un supositorio grande? Se non queres poñelo, bótalo na sopa. No. Parece que xa me está pasando. Para cear prefiro tortilla de patacas. Pero ese presuposto está polas nubes. Non é para tanto. Imos cambiar os mobles, as cortinas, a pintura. Eu creo que está moi axustado. Sí, o decorador é amigo meu. Pois ese virulillas xa me podía facer un descontiño. E eu descontáballe algo no café. Hai unha diferenza. El vende mobles de verdade e ti café de mentira. Non é de mentira, é de pataca, que ten máis sustancia. Anda, deixa de esbardallar e vai atender a terraza. Gaiteiras. Boas tardes. Oi, feliz o vexo. Xa solucionou ese problema coas teas? Pois sí. Non será que lle colou o asunto a pobre señora Carme? Non. Seguro que non lle pediu os cartos a ela? Oh, por suposto que non. Eu non son deses que abusan da xente. Se vostede o di. Que non saiba eu que lle pide diñeiro a miña nai, reverencio. Non, home, non. Pero se algunha vez yo pedise, tampouco sería como para poñerse brutos, non? Non. Xa me parecía. Eu como moito votaría aos leóns e deixaría que se puxesen brutos eles. Ai, que simpático. Pois non, miro, eu vou conseguir as teas da función grazas a Santa Rita.
E Santa Rita pode conseguir os vestidos así pola cara? Ui, Santa Rita fai milagres, Miro. É moi sabia Santa Rita. Sabe o que cada un necesita. Miro, Que, Mincha, rematache os deberes? os de información din que non hai ningún tren que saia de Madrid para Santiago a 100 km por hora. Non che digo eu. Pois dille ao teu profesor que poña os deberes como Deus manda. E vostede reverencio. Espero que sexa verdade que non lle pide cartas a miña nai. Non, claro que non. Porque mentir é pecado. E non fai falta que lle explique o que lles pasa aos pecadores. Que van ao inferno de cabeza. Iso se primeiro atopan a cabeza. Que? Está vostede pálido, padre? Será a palidez do pecador. Pecador, vostede? Home, cada un temos as nosas cousiñas. O que estea libre de pecado que tira a primeira tea. Digo, a primeira pedra. Xa. Ala, imos, Raqueliña, que temos que facer un pecado. Que recado? Imos facer un recado. 3 euros. Hasta logo. Mire, son para unha función infantil, así que queremos teas vistosas, de colorinchos. Xa sabe como son este tipo de espectáculos. É dicir, como para vestir santos, pero en barato. Que graciosa. É algo así? A ver. Sí, que pode servir. Mire, póñame 2 ou 3 metros de cada. Moi ben, 2 ou 3 metros, agora mesmo. Gracias. Agora imos chamar a señora Carmen. Señora Carmen, xa estou mercando as teas. Ui, sí, son barateiras de todo. Mesmo lle van sobrar cartos. Dixen sobrar? Non, quixen dicir, xa me van cobrar. Sí. Daquela que, mandolles aí? Que lles deixen no bar e que pasa vostede a recollelas. Ben, moi ben. Veña, gracias, señora Carmen. Ai, esta muller vai para santa. É que ti tes bastante cara, tío Nicanor. Mulleriña, se lle podo axudar a que sexa santa. Cóbrame, Pereira. Son 20 euros. Que dis? 20 euros por unha sidra? Pois sí, molondro. Vou ter moitos gastos co cambio de decoración. E a min que me contas? Eu teño que pagar as letras do coche. Moi bonito. Tes que pagar as letras do coche e andas polos bares máis caros pagando 20 euros por unha sidra. Ai, que cabeciña. Isto é un escándalo, Pereira. Vai na rañar, Quincón, ala. Xefe, vostede está mal da cabeza. Que dis, cacatúa? Da gracias que teño ideas. Penso pagar o cambio de decoración, exprimindo aos clientes. Poñendo a sidra 20 euros e cadra non vende ningunha. Daquela non vou necesitar camareira. Con despedila, todo resolto. Que, cuñado? Chegou ese presuposto do decorador? Chegou, sí. E sería razoable, claro. Sí, moi detestable. Razoable. Mira o ti, macaco. A ver, home, a ver. A min pareceme ben. Ademais, o que conta non son os cartos. O importante é a saúde, non si? Efectivamente. Pois ala, deixa este asunto por aí e pon unha cervexiña e unha nécora gorda, Tes razón. O importante é a saúde. En esta familia o que vai sobrar é saúde. Ai, sí. Sí, porque o colesterol non o vas ver ti nin en pintura. E logo? E logo tampouco. Ou amañas isto e convences a Olimpia de que dé a marcha atrás, ou vaite despedindo do chamón, das nécoras, dos percebes, de empanada e todo iso. Pero que queres que te diga? Non sei que lle vas dicir, pero sei cando. Cando? Agora mesmo, pioto flotante. Pero, miro, Veña. Esto... E logo que faz, Olimpia? Xa ves, imaginando como quedará a casa logo dunha reforma de verdade. O primeiro será botar fora todos estes cascallos. Xa, pois digo eu que estes cascallos... perdón, estes mobles se cadra non están tan mal. Vaya, antes dicías que daba vergoña velos. Sí, pero era de mentira. E agora é de verdade. Claro, muller, xa sabes que eu sempre digo a verdade. Sempre, menos hoxe pola mañá. Muller, o da mañá foi unha mentira piollosa. Piadosa, cuñado. Iso. Prima, estes mobles están perfectos, Pero se teñen máis de 30 anos. Ti tamén tes máis de 30, Marajota. Cala, pastrán. Antes facíanse as cousas como Deus manda, para que durasen. Non como agora. Sí, agora, en canto a ensalada rusa ten 3 meses, xa queren botala no lixo. Pero queres calar, cuñado? Non vas a topar mobles como estes en ningún sitio. E se busco no vertedoiro municipal? Pois mira, se cadra aí son máis baratos. Olimpia, estes mobles son clásicos. Iso é, son clásicos. Como o Partenón, como a un cadro de Velázquez. Como o tío Ovidio. Claro.
O vídeo, aquel que sempre estaba borracho. Sí, todos dicían que era o clásico tarambaina. Deixa de desbardallar. Todo isto está vello e escangallado. Eu quero algo máis bonito, un toque moderno. Muller, pero se estes mobles aguantan o que lles botes, mira. Xa vexo, xa. Mira, o toque moderno que querías. A que agora ten un aire máis informal. Ai, non me maredes. Estas paredes ímolas pintar todas. Todas? E se as botamos abaixo para que non haxa que pintar? Ti estás tolo. Sería unha reforma de estilo animal, como ti queres. Radical, cuñado. E, por suposto, esta atrapallada que hai colgada ímola cambiar. E se poñemos calendarios, Así, aparte de adornar, sabemos en que día vivimos. En que día do Paleolítico vivirás ti? E para xa de grallar, morreu o conto? Pero... Nada. Deixa en paz a prima Olimpia, cuñado. Pero ti con quen estás, payaso? Veña, xa falaremos fora. Así como me axudas, macaco. É que a esta non hai que na convenza. Sí, claro. Esta é desas que pasan o día facendo calceta. Como calceta? Sí, é moi recalcetante. Será recalcitrante, cuñado. Iso. E agora que facemos? Pois haberá que seguir con outro plan. Menos mal que somos previsores e temos un plan B. Porque temos un plan B, non? Non. Hola, Tuto. Hola. A revista de cociña? Aquí a ten, abogado. Moito lle gusta fellar coas pozas, Pois sí. Onte fixen un salmón gratinado que estaba de morte. Non o entendo, Pedro. Se eu gañase a pasta que gañas ti, comería todos os días nun restaurante. E ti, ala, a cociñar. Porque me encanta. Non me faltan habilidades. Ás veces non hai como facer as cousas un mes. Que saberás ti de cociña, chichirico? Onde estea unha empanada feita con estas manciñas? Sí, miro, a última vez que comín unha empanada feita por ti, acordeime de túa nai. Ata logo. Ata logo, Pedro. Se a empanada era de raxo, por que pensou en miña nai? Cuñado, ti oíche lo que acaba de dicir? Algo da empanada é de miña nai. Non, home, non. Dixo que, ás veces, o mellor é facer as cousas un mesmo. Aí está o que da cuestión. Ven. Tuto, dame unha revista de decoración. E a ti desde cando che interesa a decoración? Que pasa? Eu sempre fui un admirador dos diseñadores das camas. Moi ben. Pero son 5 euros. Moi ben, ala, a pagar, cuñado. E por que teño que pagar eu? Porque di o plan B. E o plan B di que me toca pagar a min? Di que sempre paga o máis intelixente. Así me gusta. E se eu son o máis intelixente, por que non entendo o plan? Misterios do cerebro humano, cuñado. Vaya, padre, por fin mercou as teas. Merquei? É moi sabia Santa Rita, sabe o que cada un necesita. Non lle pediría os cartos á señora Carme. Que non, muller, como yo teño que dicir. Santa Rita enfadaríase moito se che mentise. Pois como eu saiba que me mente, o que se vai enfadar é o seu enterrador. O meu enterrador? Sí, non creo que lle guste ter que buscar cachiños de cura párroco por aí. Eu sería prudente, padre. Xa ve como están as cousas. Ala, Raqueliña, vai deixar as teas para a señora Carmen no bar e dallas cando veña por ela, sí? Vale. Pero mellor que non as vexa ni Mónica ni Miro. E logo? Pois, así, damoslles unha sorpresa o día da función, non sabes? Por iso convén que as teñas escondidas. Xa. Ben, nin media palabra, non fales disto con ninguén. Ti sempre dis que non se fala ca boca chea, verdade, tío? Sí? Pois canto máis chea teña, menos falarei, non? Ui... Tuto, dalle unha bolsa de caramelos, anda. Que ben te tratan, sei que te portas ben. Sí, é un anxiño do ceo. Claro que Lucifer tamén empezou así. Ala, e xa sabes, Shhh. Tranqui, tío, todo controlado. Que faz, Pacholiña? Nada. Esta nevera non se usa, verdade? Non vale para nada, é só un estorbo. Anda, aproveita que non está Miro e colle un zume. Para que logo faledes. Estes fan o zume tropical cos mesmos ingredientes que a min. Iso é para fregalo, champas, mon. O zume está na neveira. Anda, ven para co, furafollas, que imos preparar o plan, A ver, cuñado.
Verás, a clave de todo está en que ás veces é mellor facer as cousas un mesmo. É o que eu digo cando vou botar a cesta. Por exemplo, que tes unha villa que pinga, non te molestarías en chamar un fontaneiro. Podes amañala a ti. Sí, claro, xa teño feito algunha vez. E así non tiveches que pagar un fontaneiro. Non, tiven que pagar un albanel, un pintor, os bombeiros. Xa, o caso é que Olimpia quere contratar un decorador. Sí. Pero non temos por que pagar un profesional podendo facer as cousas nós mesmos e así desfacernos dese elemento. Xa entendo. Podemos desfacernos do decorador nos mesmos. Claro, unha escopeta sabe usar a calquera. Pero que non, Brután, non falo de desfacernos do decorador. Ti falas de desfacernos da burra de Olimpia. Millor, un par de tiros no bandullo e acabouse. Serás animal, Miro. Eu digo facer nós de decoradores. Non os dous decoradores? Claro, así non teríamos que pagar. Pero para ser decorador non fai falta ter moito sentido da dietética. Da estética, cuñado. Daquela un de nós nunca poderá ser decorador. E non quero sinalar ninguén. Ui, mira quen vai falar. Pero se non sabe lo que é unha cortina. Claro que o sei, miñoca. Outra cousa é que eu non vaya por aí presumindo dos meus coñecementos esquizofrénicos. Será enciclopédicos, Iso. Da igual, porque no noso plan non necesitamos saber de decoración. Non? Non, cuñado, para iso temos esta revista, para seguir os seus consellos. É porque teño que mercar eu pintura de ollos. Non falo dos consellos publicitarios, trocaburras. Falo dos artigos e das reportaxes. Buscamos unha idea barata que quede ben e que poidamos facernos o xusto para lle dar a casa un retoque. Claro, é que Olimpia poida dicir: esta casa xa parece outra. A ver que temos por aquí, A ver... algo así non estaría mal. Isto é o case todo can, home. Xa, pero é barato. A ver se encontramos algo en decoración rústica. Sí, claro. Botamos un pouco de palla, soltamos unhas pitas e vía. A decoración rústica non é iso, alpabarda. Cuñado, podíamos pensar algo de estilo xaponés. Sí, eses como teñen os olliños así, medio pechados, seguro que non se complican a vida cos detalles. Mira o que pon aquí, transforme a súa casa sen tocar o seu peto. Ese é o estilo que nos convén. A ver, o importante son os tapizados e as teas, que deben ir coordenados, claro. As cortinas, coxíns e fundas do sofá darán o toque de distinción que merecemos. A tendencia máis actual é conseguir tecidos de cores tropicais e estampados exóticos para crear ambientes cheos de elegancia e misterio, atrevidos e luminosos. Entende lo que necesitamos, Miro? De momento un dicionario. Que non, home. Isto quere dicir que non temos que mercar nin mobles, nin cadros, nin lámpadas carísimas. Non? Non. Para darlle encanto á casa, só necesitamos algo que transmita alegría. Tecidos de cores e estampados exóticos. Rápido e barato, cuñado. Que ben, voulle dicir a Olimpia. Non, cuñado, non. Olimpia sempre estará en contra de calquera idea que teñamos. Sí, esa con tal de levarme a contraria empeza a falar do sentido común e cousas así. Temos que preparalo todo sen dicirlle nada. Cando ela vexa os resultados terá que darnos a razón. Aí. E como facemos? Pois, o primeiro é mercar teas. Imos facer coxíns, cortinas, fundas... E por que non lle botamos un pouco disto na tapicería do sofá? Non sexas fozón, cuñado. Eu sigo as tendencias máis modernas. Cores tropicais e estampados exóticos. E zume de maracuyá. Veña, vai mercar unhas teas agora mesmo. Eu voulle pedir unha máquina de coser a Paula. E por que teño que mercar as teas eu, calandrán? Xa repartiremos gastos, cuñado. Iso si non sexas cutre, Teas bonitas. Tranquilo. Eu non son dos que collen calquera cousa con tal de aforrar. Xa. Necesitas este trapo? Sí, cuñado, necesito. Ala. Vale. Veña. Vale. Veña. Rápido e barato. Perigo, don Nicanor. Hola, Pedro. Hola, padre. Non o vira. E se estás preocupado polos traxes da función, non te preocupes. Non, se eu non escapaba por iso. Digo, non marchaba por iso. Marcho porque teño moito que facer, que é distinto. Tranquilo, home, que xa está solucionado. Sí? Sí, gracias a Santa Rita conseguín uns cartiños. E quen llos deu? Foi a señora... unha doadora anónima, sí.
Unha muller tan modesta e tan discreta que non quere que se saiba. Como van os preparativos? De maravilla! Vai ser unha función espectacular. Xa estou vendo eses traxes cosidos por esa doadora anónima, sí. E os rapaces recitando eses versos cheos de devoción. Santa Rita é unha santiña moi bonita e moi feitiña. E aínda máis ben feitor é o noso Don Nicanor. O noso Don Nicanor parece algo narcisista, non? Non, os versos son unha iniciativa dos rapaces, Seguro? Segurísimo. Eu axudailles un pouco, pero que culpa teño eu de que Don Nicanor rime con benfeitor? Xa. Xa nos veremos, padre. Ata logo. Veña, ata logo. Onde se mete o fenómeno? Nin idea. Traballando seguro que non está. Que? Que andabas a facer, se pode saber? Eu nada. O típico dos inútiles. Non nos digas como se fose un defecto, pelandrana. En fin, eu marcho co decorador. Vale. Co decorador me cajo na escaiola. Sí, pelouro, vou escoller os mobles para casa. Xa, muller, pero que presa tes? Nestas cousas non hai que precipitarse. Se cadra parece unha solución millor. Anda, saca dai, que xa teño presa por quitar toda esa atrapallada de arriba. Un momento. Eu daqui non me movo ata que reflexiones e nos poñamos a discutir ese problema como persoas adultas que somos. Olimpia, podo subir a ver os debuxos? Claro que sí, miña pacholiña, sube. Podo subir eu tamén? Ti queda aí. Vas quedar atendendo o bar como está mandado. Cervexa e bocata para tuto. Ala, xa podes empezar. Ui, que carallo, non poden vir merendados da casa. Hai que apurar coas teas antes de que esa túzara encargue os mobles en firme. Mira que ter que gastar os meus aforros. Santa Rita xa me podía conseguir unhas de balde como lle fixo o cura. Tiña razón o pelouro de Don Nicanor. É moi sabia Santa Rita. Sabe o que cada un necesita. Eu que pensaba que iso de Santa Rita era mentira. E resulta que é verdade como os Reis Magos. Aquí hai de todo e de todas as cores. Que ten aí, xefe? Onde? Aí detrás? Nada. O cu como a todo o mundo. Seguro. Para, lagarta, que está moi feo mirar pro cu do teu xefe. Era che que me faltaba. Pervertida. Aquí te la máquina. Perfecto, Pauliña. Podo preguntarche para que a queres? Pois é que Miro e máis eu imos facer un traballiño de decoración. Miro e ti, decoradores. Sí. E de que? De bolsas pro lixo? Ai, que graciosa. Pois non, é un traballiño que de momento pide certa discreción, entendes, Paula? Entendo. Ajá, pois xa devolverei. Un momentiño. Pois que eu a máquina presto xa gratis, claro. Ah, sí, xa, claro. Pero é que a máquina é de toda a familia. Que xa coñeces meu irmán e meu pai. Son cutres, ata dicir basta. Bah, non será para tanto. Se saben que necesitas, van querer cobrarche 30 euros ou así. Xa, pero ti non lles vas dicir nada. Non. 20 euros e son unha tumba. Ui, que carallo. Cuñado, págalle 20 euros a Paula. Que lle pague eu? Pero non quedamos en que íamos repartir os gastos, furuncho. E xa os estamos repartindo un pouco na revista, outro pouco nas teas, outro pouco na máquina. Carallo. Aí tes, pelandrana. Moi ben. Seguro que sabe de Susala? E non imos a ver. Ou ti pensas que somos deses pailarocos que nunca viron unha licuadora? Miro, é unha máquina de coser, Que, cuñado, mercache las teas, Merquei. Estampadas e cheas de cores eróticas. Exóticas. Iso, como dicía a revista. E ademais baratísimas. Moi ben, pois mans a obra. Imos coser cortinas, coxíns, fundas, o que faga falla. Temos que apurar, mona. Olimpia foi ver os mobles co decorador. Quería palabralos. Non te preocupes, isto non vai levar moito tempo. E cando volva a Olimpia, vai quedar coa boca aberta. E todo por 4 cadelas. Pido usar a máquina. Ti sabes usar a máquina, Miro? E logo, na mili, salvei un compañeiro que levou unha ferida de bala. Cosille a cabeza cunha máquina de coser e coma novo. Estás me dicindo que lle cosiche la ferida cunha máquina e que sobreviviu? Sí, por desgraza, morreu un pouco despois da operación. Pero foi pola gripe, Vale, o que ti digas, Miro. Veña, a traballar. Ajá, aí están as teas. Chupa a máquina e deixame ver aquí. Ai,
É un verdadeiro sol. Desde que Raquel está na casa, ata o bar parece máis alegre. Pois fala con Nicanor, dille que che gustaría que quedase contigo. Crees que aceptará? Se insistes un pouco, como che gustan tantos nenos. Se non me gustasen non podería aturar a Miro. Anda, imos escoller os mobles. Aquí tedes. Gracias. Que tal os debuxos, Raquel? Moi ben, gravenos para Miro, o pobre tan infantil. Hola. Hola, señora Carme. Raquel, o padre Nicanor deixou algo para min? Si, 2 bolsas con teas teñas guardadas aquí. Oh, non están. Mira ben, nena. Non, eu guardeinas aquí. A ver se alguén as cambiou de sitio. Mónica, consegues 2 bolsas que había aquí? Eu non andei aí para nada. Que tiñas nesas bolsas? Nada, cousas miñas. Así cosí, así, así, así cosí, así, así, así cosí, así, así, así cosía que yo la vi. Perfecto, cuñado. Xa rematamos. Somos uns costureiros de primeira. Xa che dixen, son un as da máquina de coser. Sí, xa vexo, xa. O importante é que isto quedou de maravilla, Non está tan mal para 2 decoradores asilvestrados. Afeccionados. Iso. Agora só queda o paso final. Chamar a Olimpia para que o veña a ver. Pero primeiro haberá que colocarlo todo, non? Ah, claro, claro. Veña. Pois non están as bolsas, non entendo. Non te preocupes, se non aparecen, non aparecen. Miro, ti non verías unhas bolsas por aquí? Non, pero se necesitades algo, facede como a min e pedidille a Santa Rita. É moi sabia Santa Rita. Sabe o que cada un necesita. Que ben. E vostede por que non lle pide outro cerebro? Que parvada. Se necesitas, eu sería o primeiro en sabelo. O que vostede diga, xefe. Veña, cuñado, noso, Sí. Será mellor que yo vayamos dicir ao teu tío. Vale. Non podemos perder tempo, De momento chegará con que decoremos a sala. E os dormitorios? A sala será o escaparate das nosas ideas. Cando Olimpia a vexa, vai quedar coa boca aberta e vai querer que lle deamos o toque xenial ao resto da casa. Sí, imos deixar isto como o pazo da viruela. A zarzuela, cuñado. Iso. Veña, anda. Pero como é posible que desaparecesen as teas? Pois no bar non están. Que miraches ben? Mirou por todo. Ai, señor, por que me faz isto? É un castigo por abusar da súa xenerosidade, señora Carmen. Non, home, non diga iso. Vostede non abusa nunca. Daquela podía mercar vostede outras teas. Non dixen nada. 2,53 e 2... Hola. Que? Que tal co decorador? De maravilla. Vimos unhas cousas preciosas. Mira o catálogo. Unha cómoda de nogueira chulísima. E un aparador de caoba que é unha monada para louza e cristalería. Que bonito. E para os dormitorios vimos unhas camas de cerdeira. Algo caras, pero modernísimas. Que volvoretas. Como vos foi? Xa falastes con ese pastrán do depilador? O decorador, xefe. E ese pastrán, tenche moi bo gusto. Mira. Pero prima, non vas necesitar todas esas trangalladas carísimas. Ai, non. Non, as tendencias modernas están en conxuntar estampados atrevidos e luminosos. Para crear ambientes cheos de improperios e ignorancia. De misterio e elegancia, cuñado. Iso. Non me digas. Sí. Mira ti os expertos en estampados. Temos unha sorpresa para ti, curmanciño. Sí, cando vexas vas dicir, Miriño, ti si que sabes. E non eses chanfonetas dos destripadores. Decoradores, cuñado. Pero suban, señoras, suban. Veña, sen medo, por esta vez non vos imos cobrar nada. Abran ben os ollos, pasen e gocen. ¡Tachán! Mira, cuñado, mira.
Quedastes coa boca aberta? Pampiñas de todo. Pero isto que? Oi, non encontras palabras para definilo, non? Mentres ti andabas como unha parviña detrás do capador... Decorador, cuñado. Nos transformamos la casa sin gastar unha millonada. Con estilo e elegancia, todo sacado das últimas tendencias. A verdade fai falla ser idiota. Para buscar un decorador téndonos a nós, non? Non, para facer unha chafallada como esta. Que dis, cachelota? Pero se son ambientes cheos de misterio, como os das revistas. As tendencias de París e de Londres. A única tendencia que eu vexo aquí é a tendencia a perder o sentidinho. Mirade por aí, que teas. Que pasa? Non están ben conxuntadas? Non, son feas e charramangueiras. E os coxíns parecen da familia Monster. E o mantel queda colgando. Será que a casa está desnivelada? Os arquitectos xa se sabe, eh? Isto é horrible, é unha chafallada espantosa. Unha desfeita. Pero aparte deses detalliños, gústavos, non? Non. E se non, non o diredes en sentido negativo. Veña, xa verás como acabas encontrándolle o encanto. Prima! Vaime parecer moi encantador cando vexa todo no lume. Axúdame a retirar esta atrapallada, anda. Veña, fora. Pero Dale como dai. que fora? Vaya cara trae, padre. Non me fales. As teas que merquei para a función de Santa Rita desapareceron. E iso? Algún desalmado debeu na roubar. Agora todo vai quedar deslucido por culpa dese... Vaya, non sabe como o sinto. Hai que ter pouco corazón para facerlle algo así a Santa Rita, aos nenos, a min. E xa me podes ir sacando eses farrapos de diante, eh? Pois con eles diante estarías máis guapa, Barajota. Será posible. Estas teas... estas teas son as dos traxes da función. Que teas, padre? As que desapareceran. Quían ser para os traxes dos nenos. Fuches ti que nas roubou. Que roubou as teas? Inda por riba. De roubar nada. Estaban na miña casa. Aí debería máis. Estaban na miña neveira. Pero, cuñado, non as compraches nunha tenda dixeras que saíran moi baratas. E saíron baratísimas. Come, claro. Víchelas na tua neveira e dixeches milagre. Eu dixen o que aprendín de vostede. É moi lista Santa Rita, sabe o que cada un necesita. Se as teas eran súas, botelle a culpa a ela. Non se preocupe, don Nicanor. Se ten que mercar unhas teas novas, merqueas. Con que cartos? Ben, se ve que son unhas teas baratas. Eu mesma estou disposta a pagalas. En serio? Gracias, Santa Ritiña. Non, se ao final vai rematar todo ben. Ao final vai rematar todo ben, piollo. Eu non estou segura de que todo remate ben pros ladróns, chafalleiros e mareantes. Creo que aínda non podemos cantar victoria, cuñado. Quedou a casa que dá gusto vela. A que sí? A pintura está perfecta. O meu despacho xa lle vai tocando tamén. Vaya mobles. Os dormitorios están todos que parecen outras. Sí, señor, ese decorador sabe o que fai. Sí. Estas son cortinas, non como as de algún pastrán. Agora toca a sala. Vale. Pasa, filla. A ver. Que? Realmente parece unha casa distinta, igual que as das revistas. Vai a cambio. Os sofás son preciosos. Sí, xa lle expliquei que ño tiña que explicar. A partir de agora nada de xogar aquí facendo o bruto. Pobre Raquel. Non, falaba de Miro. Uns traxes divinos, señora Carme. Raquel está feita un anxiño de verdade. Parece que vai botar a voar de un momento a outro. Os anxos podemos subir a ver Xinxán. Pero, por que non nos recitas algo da función, eh? No. Veña, veña. A ver. Santa Rita, Santa Rita. Santa Rita mola mazo, pero líbranos de Nicanor, que sempre nos dá o latazo. Pero serás bardalla. Claro que pode subir, parruliña. A ver que chiquito asás. Hola. Hola. Olimpia, gracias polo teu donativo, eh? Mira que ben quedaron os traxes. Raquel está guapísima. Sí. Espero que para mercar as teas non renunciases a nada importante. Xa sei que fixeche reformas. Non se preocupe, don Nicanor. Eran os cartos para pagarlo da mudanza, por levar os mobles vellos á aldea. Oh, pero se gastache os cartos da mudanza, como fixeches cos mobles vellos? Ui, Olimpia ten recursos para todo. Ai, cantas viaxes queda o macaco? Eu que sei, cuñado, levamos 3 e faltarán polo menos outras tantas, veña. Ai, teño o lombo desfeito. Sí, o lombo desfeito. Pois non será polo peso que cargas, porque o levo todo eu, cuñado. Ti, peixe sapo do grelo, e que encargou coa cama de matrimonio. O mellor fuches ti, pero sen canto a biches, xa te botaches a dormir nela, pastrán. De dormir nada, estaba pensando. Pensando.
Pois sí que quedou bonito isto, sí. Parece unha casa feliz e todo. Ui, para iso xa sabe que falta algo. Un jacuzzi ou algo así. Ande, non diga parvadas. Mire, voulle falar claro. Raquel é un encanto de nena e necesita unha familia que se ocupe dela e non vivir soiña cun párroco que anda todo o día ocupado. Algo diso hai, sí. Pero se eu lle digo que deixa a Raquel a vivir aquí, vostede vai dicir que non. Claro. E vai dicir que non para que eu insista. Olimpia, se eu digo que non é porque... É porque non pode ser. Moi ben. Daquela non me vas a insistir. Daquela imos abreviar. Eu non insisto e todos facemos o que debemos facer. Ademais, xa estamos de acordo. Como que xa estamos? Eu ainda non dixen nada. Refírome a Raqueliña e a min. Oh, isto é un complot. A ti parece ben que eu quede a vivir aquí, verdade, tío? Vale, se sodes maioría, eu son un demócrata. Gracias, tío. Aquí vai estar como unha raíña. Ademais, xa nos coñece. Somos unha familia que nos gusta levarnos ben. Non quero pagar un decorador. É quen dixo. Olimpia vai quedar coa boca aberta. Veña, colle por aí, anda, colle, cuñado, camiña, anda. Andar vou te poñer en paradero. Pero Andrán... Pero que faz, cuñado, que faz? Non eres parvo! Que te poñes a traballar ali! Veña pa cá! Ai, na raña! Saca de aí, cuñado! A mí non me... ¡Empocho!